A Escola Universitaria Politécnica imparte as titulacións Grau en Enxeñería Eléctrica, Grau en Enxeñería Electrónica Industrial e Automática e o Grau Aberto en Enxeñería Industrial. O Grau en Enxeñería Eléctrica da UDC é o primeiro grau con formación dual en Galicia. Terás a posibilidade de cursar cuarto curso ao completo nunha empresa do sector. A profesión de enxeñeiro técnico é o perfil máis buscado polas empresas en enxeñería e industria. No grau en Enxeñería en Electrónica Industrial e Automática poderás especializarte en sistemas de control electrónico ou na automatización na chamada Industria 4.0. O grau aberto está pensado para o alumnado que quere estudar unha enxeñaría, pero prefire darse un tempo para descubrir cal é a que máis o motiva. Durante un ano estudará materias de enxeñería eléctrica, enxeñería en tecnoloxías industriais, enxeñería en electrónica industrial e automática e enxeñería mecánica. E ao finalizar ese curso, elixirá o grau que desexa estudar. A Escola Universitaria Politécnica imparte unha formación en grupos reducidos e cun compoñente práctico importante, o que permite unha atención personalizada ao estudante. Entra no futuro. Entra na Escola Universitaria Politécnica. Universidade da Coruña. www.udc.gal